Que tal, señoras e señores? Son as 6:27 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, por favor, seguídenos, facedevos vos, porque en @avoltascoprato é onde temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan, pois, sempre dous expertos dos fogóns. En este caso temos unha deusa. Así que pase, por favor, Xulio Mato e Merchi Rodal. Un aplauso para eles. Hoxe, ademais, vai estar moi ben porque temos a Merchi Rodal, a que normalmente é a deusa das tortas. Vamos a repetir que quedou un pouco mal. Veña, va. A deusa das tortas. Pero hoxe non vai ser deusa das tortas. Non. Hoxe, non. Hoxe Merchi Rodal vai ter que enfrontarse ante si mesma. Vai ter que loitar... Ante min. Non, ti non eres competente. Si tal, si tal, si tal. Vaise ter que enfrontar ante si mesma porque non vai ter unha sobremesa. Non vai ter un postre. Imos ver que lle trae Adrián de Oleiros. Chamo-me Adrián, veño de Oleiros. Outros días fai un frío que pela, que sempre acordome da sopa da miña abuela, que máis que unha sopa parece un guiso. A verdad que gustame moito a sopa de allo. Non teño nin idea de cociñar, e a ver se vos conseguides que cociñei a sopa na miña casa e poda comela justo. Quero ver outro tipo de sopas que me poden facer fogos artificiais nas papilas gustativas. Un saludo a miña abuela Maruja, Julio, Pepe e Carmen. Un aplauso para Adrián, que está connosco no A Voltas co Prato e saudaba a moita xente, sobre todo a súa boa Maruja. Estará connosco. Está soando. Se chove. Bueno, seguro que me está vendo meu tío, que é un dos do Orfeón de Treixadura. Xurxe, un bico. Adoro Treixadura, que me encanta. Bueno, decía o noso convidado Adrián que quería unha sopa distinta que poida facer el, que lle dea fogos de artificio. Eu teño unha receita, chapo. Sí? Sí. E non leva crema pasteleira... Nin chocolate. Nin merengue, nin nada disso. Nada diso. Nada. Ni frutos Leva rojos. restos... Nin froitos vermellos, a ver, pues conta. Non che digo máis que Xulio se vai notar complicado porque vou facer unha sopa cos restos do cocido. Bueno, atención. Mira o que está vendo a xente na casa. Todo picadiño aí, o lacón, o touciño, a pata, a orella, todo que sobrou no cocido, que sempre sobran cousas no cocido, todo ben picadiño. Merchi cambiou o azúcar polo porco neste A Voltas co Prato, así que a ver que tal lle sae en calquera caso. Estamos nos días de entroido, estamos nos días da matanza, do cocido e todo isto, así que imos ver que nos trae Merchi Rodal. E don Xulio Mato, que antes queixábase durante o vídeo do convidado porque non nos saudei. Hola, que tal? Boas tardes. Benvido, Xulio. Como estás e que vas traer? Pois alégrome de saludarte, cañotas. Que vas facer? Pois mira, vou facer algo bastante máis sinxelo, porque Adrián necesita facer un cocido para poder conseguir a sopa de Merchi. No, necesita ir a casa da abuela, Claro. solo necesita ir a casa da abuela. Eso é unha sopa gorrona, entonces. Eu vou facer unha sopa de verduriñas. Unha sopa de verduras moi rica con queixo e pan fritido. O sea, vai facer competir verduras contra o cocido. señor. É unha estrategia infalible esa. Infalible. Xa verás. Vale, Bueno, igual falla, veremos que é o que pasa. Señoras e señores, cociñamos sopas neste día de borrasca, Carlota, no A Voltas co Prato. Marchamos con Merchi Rodal, veña. E que ademais, falando da borrasca, é un día perfecto para cociñar unha sopa. Quentiño, isto quenta o corpo. Isto quenta a alma, o espírito. Esta sopa chámase sopa de Antruejo, porque é dunha zona de Extremadura, de Badajoz, e a fan ali é típica, é unha sopa moi antigua, típica desa zona de Badajoz. Sopa de Antruejo. Sí. E que é desta época? Do entroido, típica, sí. É do entroido. Sí. Que entón guai. faise con carnes de porco salada e desalada. O ideal. Que curioso, Antruejo, Antroido. Igual anda por aí a cousa, pois moi curioso. O sea, que facemos unha receita extremeña hoxe. Extremeña e do entroido. Extremeña do entroido, moi ben, me gusta. Temos aquí o caldiño, un caldo de osos, donde se coceron as carnes do cocido. Este caldiño é o que temos aquí, que aproveitaremos para a nosa sopa. Bueno, voulle mandar un saúdo á miña cuñada, que é de Extremadura. Seguro que esta receita se fai na súa casa, así que un saúdo, querida cuñada. Nós tratámoste ben aquí. Espero que cando vai aí
Tamén me tratas. Aí, dalle. Veña, dalle. Mira, temos entón o caldo quecendo, temos pan duro, que vai a ser unha das capiñas, vai a ser unha sopa por capas. Bueno, que raro Merchi facendo Que raro cousas por encara. capas, é que che encantan as capas, Unha será estas carnes de porco, outra será chourizo, temos para aquí os ovos, que Ajá. tamén temos que picar. Os ovos cocidiños. Cebola en cru. Que pasa? No, que estaba me fixando nas carnes e dicía eu, claro, que tipos de carne tes, porque veixo que aquí tes carnes de cocido para que carne. Aquí Claro. hai lacón, aquí hai man de porco, aquí hai touciño, isto é carne de costela, Non sabes que. e isto é orella. E aquí hai un pouquiño de carne de porco de... O sea, é un pouco todo o que che sobrou. do Podría cocido. haber lomedro, podría haber un pouco do que te sobre, un pouco de polo que te sobra, pois pa dentro. Tamén para dentro, vale. Importante, un chouriciño, vale? Eso Chourizo sí. bo. Un chourizo bo. E cebola, aquí hai unha cebola grande ben picada. Entón, dá-me a impresión de que esta é unha sopa un pouco extraña. Por qué? Extraña para nós, quer dicir, é un Sí. pouco extraña para mí no sentido de que casi che fai falta o garfo máis o coitelo. Sí, despois Entendes? imos poñerlle, isto se vai facer o forno, aquí Ah, por capas, vamos a no poñerlle barro. bastante líquido, pero despois a hora de servir sí que hai que engadirlle o líquido que máis, o sea, como máis che guste, máis líquida, máis menos. Vale, en vale. función O sea, do que é unha che sopa guste. con sustancia, como Sí, nos gusta sí, aquí. sí, sí, cargada de cheiro e de sabor, que é o que nos gusta neste programa. Vale, entón, importante, o pan duro, Sí, pan reseso. Bueno, non, Así nin cortando. reseso, ten que estar duro, non? sí, pan duriño, de eso, pan Vale, vale, reseso. Entón o primeiro vamos montando as capas, así Vale, que veña, mira. quero ver capas. Un pouquiño isto é manteca de porco que lle poñemos por baixo, vale? Manteca Se non de temos porco. Adrián, se non hai manteca de porco, poslle un pouquiño de caldo. Vale, porque igual Adrián en Despois casa pode- non ten manteca de porco. Despois podes dicir el cando veña, Vale. Tamén. Poñemos un pouquiño de pan. E agora por riba, Jo, que guai, Mola un Sí. montonado esta sopa, un pouco de as carnes. Mola que flipas. Como vai a ser por capa, unha capa de ben de carne. Claro, botas ya así variada igual. Botas ya Ahora? variada as carnes, quero Sí, dicir. sí, todo mesturado. Un Ah, pouquiño vale, de pensei que ibas chourizo. facer unha capa de chourizo, unha capa de orella, unha capa de costela. Da No, igual. no, as carnes mesturadas. E unha de cebola. Ahora temos que picar os ovos, vale? Hai que picar os oviños, porque unha da capa que ven agora é a capa de ovo. Esta é unha sopa moi boa para os problemas cardiovasculares. É unha Patelos, sopa para a patelos. xente que traballa. Para a xente traballadora. Ah, entón é unha sopa para min. Bueno, para a xente É que unha traballa sopa- é esforzo físico. É unha sopa traballadora, como a min. Eu traballando que as miñas pernas vou con Xulio Mar. Mira, como... Que maneira de queimar, Que traballazo, madre mía. Oh, Bueno, pues... a ver, Xulio, Estou por, facendo- por outra banda temos esta sopiña. Mira, estou facendo unha sopiña moi distí que se chama ribolleta, Como? ribollita, que é italiana, Ribollita. vale? Ribollita, que é italiana, e sirve pois para compoñer a defeita que tes a sopa de merchi. Entendes? Esta é unha sopa super saludable. Ribollita soname a min así xogando, a toscana. Pois moi ben, moi ben. Léchelo nun printer por aí. No, dixo unha directora. Ah, bueno. Bueno, pois Moi ben, moi ben. ribollita, unha sopa Estamos tamén toscana. moi italianos, aparte de con moito cocido, moi italianos últimamente. Moi, Me gusta. no, moi saludable, porque a única graxa que ten é un poquinho de aceite de oliva para pochar esta verdura. Entón, mira, leva. Bueno, estamos facendo un sofritiño de allo, cebola e zanahoria. Vale? Un sofrito Un clásico. sofrito clásico, moi picadiño, porque aquí non vai haber trampa. No tempo do programa vamos ter a sopa lista, vale? Ah, sí. Vale, entón, mentre se nos vai pochando eso, mira, vamos a engadir ahora unha ramiña de apio, porque ya vamos a retirar despois, porque senón igual lleva un sabor moi forte. E un Solo pouco de para to- cociñar, entendo. Sí, solo para, Vale, para vale, cocer con ela. E vamos a botar un poquinho de tomate picado. Entón xa temos allo, cebola, zanahoria, apio e tomate. e tomate picado. E despois temos aí dous repolos diferentes, un máis blanco e outro máis verde, a parte de dentro e de fora, e vámoslo picar tamén para meter dentro desa sopa. Pero eu vexo que igual que Merchi ti tes aí pan. Sí, Pan pa qué? pero o pan vou no fritir. Ah, Para vas despois facer, e vou facer tamén igual que Vas facer Merchi. unha das túas invencións, non? Sí, pero mira, casualidade que hoxe vai en capas igual que o de Merchi. Bueno, Capa que de me dis? pan, verdura e queixo. Home, pois vou che dicir unha cousa, eu que copiaras a Merchi con postre... No, que me copiara non extrañaría. copiei, Pero copiala xa nunha sopa... Que copiaras a Merchi, me cago en la leche. Así que eras o copión, non? Da Sí, clase. pois sí que era, sí. Hasta que me pillaron en quinto de EB. Uah, a min pillou Sí. unha vez Neiro que lle mando un bico, Pero a pillou min- unha vez pero a en min- xeografía e historia. Pois eu este non lle mando un bico, non? Ah, non, eu sí que eu quero moitísimo. Eu non. Eu quero moitísimo. Sí. Ah,
que non o dixen, por certo, chamádenos, 664-483-419 ao teléfono da Voltas co Prato. Queremos saber que tipos de sopas facedes e, sobre todo, hai sopa contundente na túa casa? Tes sopa de sustancia como este home? Mirade, canta sustancia de ser humano aquí. 664-483-419, recordade que repartimos cartiños 50 euros dunha vez. E 50 doutra. A Voltas co Prato da televisión das sopas. Mira, vamos a dar caña a tope todo o que dé a máquina, vale? Vale. Porque o que queremos é que evapore rápido esa agüiña que solta, empezar a mollar con caldo. Pero mira xa como empeza a recender. Aquí vamos a botar xa, é unha sopa que vai ter algunha especia que xa che vou ir contando despois. De momento vamos a botar un poquinho de tomiño, vale? Vale. Xa vas a ver como cambia o cheiro. Vamos a ver. Vamos facer... Mira. Que sí. cheiro. Vamos facer un pouco de cociña ficción. Ti que crees que Adrián é máis de carne ou de verdura? Home, depende dos anos que queira vivir. Vale, eu son máis de carne, entón queres decir que eu... No, pero ti faz moito ejercicio. Eso é certo. Bueno, que vas a facer, ó? Sí, é verdad. Sí. Todos os días. Ai, bueno. Todos os días. Pues... levantarse da cama costa. Imos chamar ao convidado do día de hoxe que pase, por favor, Adrián Doleires. Un aplauso para él. Benvido. Adrián Doleires. Hola, Adrián, benvido. Ti xa te votaxe aí, vótate. Eu voto sempre. Vótate para aí. Achega, que mira que ven a recende. Tiene que alimenta. Sí? Sí. Gusta esa verdura, sí? Sí. Sí, pero... Sí, sin peros. Sí. Gústame dependendo de como fajas. Vale, voy a facer moi pochadiña e despois vamos a botar un caldo para que quede así medio guisadiña, vale? Moi ben. A ver, Adrián, eres home de sopa? Non. O sea que o teño complicado. Está guai, trae unha receita de sopa, pero el sopa non quere. Pero... Bueno. Pero... A contundente, sí. Claro. Solo hai unha sopa que me guste, que é a da miña abuela. Vale, a miña abuela Carmen. No, de Carmen. A Carmen. Vale. Pois a eso da é. Carmen. Vale. Porque botelle de todo. Como que? Chourizo, Vale. mollejas, non sei como se dice. Sí, mollejas. Sí, mollejas. O de polo. Vale. Polo de todo. De todo? De todo. Vai ben, pois a Riquísimo. boa Carmen, que saibas que tes unha sopa espectacular para o teu neto, Eso é así. Por Xulio Mato fixo unha sopa de verdura. Claro, fan unha sopa de verduras, pero voulle botar tamén un poquinho de pan frito, voulle botar un poquinho de... Gusta o queixo? Un poquinho de queixo tamén? Pois xa está. Entón xa vamos por aí, ben, non? Por aí vamos ben. Que bonito estuvo cando intentou mellorar a sopa dicindo voulle botar pan frito. Claro, porque o pan frito enriquece moitísima sopa. Sí, enriquece. Xa verás o que vai enriquecer agora a deusa dos cocidos. Aí non hai mollejas, Vente comigo, vamos con Merche Rodal, xa verás ti. A ver. Boas, Adrián. Hola. Dona Merche Rodal, por favor, explícalle a este rapaz como vas gañar o día de hoxe. Vou facer unha sopa aproveitando os restos de cocido. Chámase sopa de antruejo. Entón, tes que falar coa abuela Carmen e o día que faga cocido, levar un tupper pa casa. Vale. Entón, picas a carne toda picadiña. O que teñas, da igual, o tipo de carne. todo. Aquí hai un poquinho de todo. Un poquinho de lacón, orella, Costela, sí, de todo. Pero bueno, o que teña ese día o cocido. É un chourizo, porque sempre lle dá moito sabor. Chourizo dixo Adrián que lle gustaba, que lle botaba a súa avó na sopa. E agora mira como se monta. Por debaixo puxenlle un pouquiño de manteca de porco. Que así non tes, non pasa nada. Non te movas Botaslle un moito, pouquiño de caldo. Aí. Despois, pan duro, pan reseso. Unha capiña de pan reseso. Por riba, as carnes. Despois, o chourizo. Despois, a cebola. Agora, o ovo cocido. Ajá. Pirisel. Está completo. Eso é o que buscamos nós no programa, que os pratos sexan contundentes á vez que sabrosos. Hai que falarlle a abuela que che dé tamén un bote de caldo. Hai que pedirle toda a abuela. Non solo cocer. É mellor pedirlle a sopa. Non ten ningunha complicación, porque é todo aproveitamento de cocido. O Vale traballo o pasa a caldo do abuela. cocido, entón, non? Claro, ese é o caldo do Vale, cocido. vale. Das carnes do cocido. Vale. E agora repetimos. Máis capas. Por vai facendo capa, déxeme falar con Adrián. Adrián, chegou o momento no que me tes que dicir, pois, cal das dúas sopas crees ti que che gustaría que che fixesen as túas avós ou ti? Destas dúas. Sí, de momento. A ver, a verdade é que de momento vai gañando o chourizo. De momento o chourizo. A ver. Pero
todo pode pasar. Quer dicir, todo apuntaba a eso. Claro. Tampouco Sí. viñaches aquí e dixeches que querías algo contundente, non esa birria. Claro. Sí, sí, Ah, bueno, eso dixecho Pero como, ti. eso poña faltón, Eso dixecho ti. Eso dixo eu, Claro. pero era así, non? Mais ou menos. Non te poñas faltón, Dixecho ti. Vamos a pedir a Adrián que se sente na cadeira dos Moi ben. sociedades, despois chamamos, te vale? Vale. Un aplauso para Adrián de Oleiros, que está connosco. No voltas co prato de Televisión de Galicia. Ai, señoras, señores, chuvieiras, vento, frío. Hoxe a borrasca Carlota vai nos levar a todos dereitiños para a casa. Polo menos, aos máis afortunados, nós estamos aquí traballando. E claro, nada mellor que unha sopa contundente para sacudir o frío do corpo. Iso sábeno todas as aboas como as de Adrián. Hoxe lembramos en particular esas receitas que, ademais de culler, piden garfo e coitelo. Sopas potentes que aproveiten restos do cocido e de outras carnes que son pois propias destas datas, ou legumes e verduras de inverno. Son preparacións que teñen vocación de prato único, pero que seguen as mesmas leis que calquera outra sopa feita con cabeza e cariño. A saber, refritos ben cociñados, caldos caseiros e chup-chup, que iso sempre o mellora todo. Animádevos a cociñar as nosas propostas e lembrade mercar un pan galego para acompañales. Xa nos contaredes que tal vos quedaron, falamos, como sempre, en... Aí o tedes. Aí está. Seguídenos, @voltas co prato. A ver como remonta isto don Xulio Mato, Ten diante de si unha empresa complicada. A ver como lle sacas o sabor do chourizo a isto con verduras. A ver como lle posa Non aquí. busco o sabor do chourizo, gañata. Quérelle poñer aquí No, sabor a de vida non se chourizo. reduce a queixo de arzúa e chourizo. Con queixo, pan e viño faz o camiño. Hai máis cousas, hai máis cousas. Xa está. Mira, É así. mira, botelle xa os dous tipos de repolo diferentes, como ves, vale? Ben. E mira que sopiña. Ti, achegáchete, a ver Sí, como eu recende. cheguei, pero... Isto é salud, cheira a salud. Claro, mira. é que ese é o problema. Iba che dicir, Cheira a salud. cheira demasiado a salud. A demasiada saúde, sabes? Pois mira, ahora vamos a botar un poquinho máis de ambiente, vamos a botar unhas poquinhas fabas cocidas, vale? Sí, a mí sí va a estar ben. Home, claro que vai estar ben. Vai estar ben. Home, no, a ver se me estás facendo un favor. Bueno. Mira que pintaza ten Bueno, isto. sí, ten unha pintada. Ten unha pintada. Sí que ten. Bona. Mira, e aquí temos aceite xa quente, vamos a empezar Ui, a ese fretir aceite. o pan, vale? Ui, ese aceite... Non Ese se pode aceite ter... parecía de Begoña. Sí, parecía, pero ves que non saltou, Parecía de Pues entón, Begoña. vámoslo fritir, que quede ben doradiño por los dous lados, porque queremos que non se nos ablande de todo despois que teña algún toque cruxiente ainda ca sopa, vale? Mirádevos que Xulio quixo facer unha receita sana, e como lle gustaba meterlle algo así do seu estilo, puxo a fritir en aceite en cantidades inxentes un pouquiño de pan. Ele é así, pero... Madre mía. Hai no que querer. Non acerto contigo, Hai no que querer. Imos repartir cartiños, don Xulio. Como se Veña. chama a receita sana de Xulio Mato? Ribollita. Como? Ribollita. Ribollita. Outra vez. Ribollita. 664 Moi 4834 Moi fácil, como a propia sopa. Mira, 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 mira. Sinxelo, Mira para como- toda a familia. Mira como recende. E ademais, mira, isto como xa Guapio coceu un xo poquinho, sacas, vamos non? a quitar xa para que non lle dé demasiado sabor, Vale. que lle dé ese toquiño que a min gusta moito o toque que lle dá, pero bueno, que tampouco sea demasiado masivo. Mira, vamos a dar a volta. Mira, xa está isto que- doradito, ves? eso faise Simplemente un pouco rapidísimo, doradito, sí, sí. claro. É Sí, douralo sí, un pouco, sí. non queremos que se nos torre demais. Vale. Entón simplemente un Ai, dourado. pois mira, polo medio... Polo medio está dourado, pero vamos a ver. Claro, pero polo medio está che dando moita caña a Tixola, Tintino. Ves? Oh. Sí, bueno, pero está ben, de momento está Bueno, de momento está ben. Vamos comerche, Rodal, vamos deixar aquí dixerindo a derrota a Xulio. Vamos comerche. Madre mía. Oh! Mira, é que claro. É que a ver. A ver. Propoño a estate todo o quieti, mundo mira, estate que o quietiña, domingo mira. cociñe un cocido que o luns faga unha sopiña destas. Quer dicir, eso é pa unha persoa. No, jolín, isto é para Ah. 5, polo menos. Bueno, A ver, hai xente que comería eso, bueno, sí, claro, pero... Meus tíos, antes de rozar as fincas, ao millor... O volver de O rozalas. volver a rozalas, ao millor... Sí, Mira, sí. boteille caldiño así hasta casi encher. Vale, fixen outra capa, xa mirache, está Anda, hasta sí, arriba. sí, sí. Puxen pan, carnes, chourizo, hola. cebola, ovo e pirixel. E agora vai a ir ao forno a 180 grados, 45 minutiños. Pero despois de facer todo isto, o último detalle de Merche Rodal é metela no forno. Así. 45 minutos A ver. a 180 grados. 45 minutos a 180 grados. Veña, imos palo. Isto... Ábreme forno aí, A ver, que isto va moi cheo. está, Aí vamos. está guai o tema. Está guai o tema. Canto
Canto dixeches que era? 45 minutos. 45 Ahora teño que facer, bueno, Un machucadiño. fixe un machucado de allos e para botar aquí no caldiño. Ah, O vale. último toque vai con allos. Pero entonces o caldo entendo que vas volver a utilizar. Sí, sí, porque despois sírvese este caldiño ponse ao lado do plato para que cada un lle sirva máis ou menos o que lle apetece. Para que teñas máis ou menos líquido. Sí. Que guai, boa idea. Entón aí vai ese machucado, vai tamén un pouquiño de vinagre, Por qué? un pouquiño de nada. Por qué? Porque é así, eh? Por que lle Pimenta. botar? Porque así lle é botou vinagre ao caldo do Un cocido? pouquiño, saberás. Porque é así a receita de Extremadura. Xa, Merchi, pero, quero dicir, Proba. ti eres guiadiña, pero probas. a receita está para melloralas. Ti proba. No? Saberás. E Vale. un pouquiño de pimenta. Listo, despois temos aquí outro viño para decorar e máis perexil para decorar. Bueno, ibas ben. Vamos con Saberás. Xulio Mato, que a ver si repartimos cartas. Mira, ven conmigo, Ven conmigo. Aquí vides, todos. Sopa de caracol. Puedes bailar, Si ti non bailas porque... No, non bailo porque estou aquí, que non me vai isto. No, no. Que se non bailaba, Ai. A ver, vai Listo. Xulio, vai. Está? Vai. Sí? Sí. Moi ben. Marcho xa. Xa marcha. Só viña a comprobar que iba ben. Gracias por vir, Gracias, Gracias por vir. cando queiras. Gracias por vir. A ver, contame ti. Mira, isto está, vale? O sea, a sopa, como ves, síguese facendo e aquí teño un poquinho de perexil, un poquinho de... Como é? De ceboliño. Vale, tes diferentes tipos de ervas, Eso, non? e un poquinho de... Como lle chaman? De tomiño fresco, vale? Vale. Moi fresco. Entón, o que vamos a facer agora, este pan que fretimos, traémoslo para aquí, Varlle botar erviñas. e vamos a ir botando erviñas, vamos a facer así para que nos collan unhas poucas, ves? Vale, claro, péganse co aceite. Claro, que péganse un poquinho co aceite. Entón, isto xa vai ir despois para dentro da sopa. Teño que facer... Sí, dígame, boa tarde. Hola, boa tarde. Loli de Salvaterra. Hola, Loli, de Salvaterra, que tal por aí? Chove? Ben, sí. Chove ou non moito, chove? Moito. Sí, aquí tamén. No, aquí nada, nada. Sobre todo na cabeza deste señor. Loli, como estás? Bien, bien. A ver, gustanche as sopas a ti ou non? Todo, a mí me gusta todo. O sea, ti, o que che boten no plato vai para dentro. Todo. Vale. Esa é a xente que nos gusta a nós neste programa. Podes vir un día. Sí. A ver, como que sí, dixo como que Sí, como que non. Dixo Como que no. Claro, dixo como que ti mando os 50 euros que eu xa despois, sabes? Bueno, pero para eso hai que acertar a pregunta primeiro. Decido si vou ou non. Bueno, por Loli, vamos coa pregunta dos 50 euriños, a ver se van para Salvaterra. Como se chama a sopa ou a receita que está facendo o señor perdedor? Ribollita. Moi ben. Ribollita. Moi ben. Moi ben. Loli, Que pois... Nada, 50 euriños que van para Salvaterra, anota as receitas e xa sabes de verdade, de corazón, que estás convidada cando queiras, vale? Vale, gracias. Veña, un bico. Chao, Venga, hasta loguiño. chao, veo todos los días, Bueno, chao. pues mira, polo menos a receita non sei se lle quedou na cabeza a xente, agora o nome sí. Pero non me sí. O nome sí. Mira, ahora te vas a reír, porque me acabo de acordar que esta receta leva pataca que non lle botei. Moi ben. Todo isto mellora por momentos, Pero non ten que ver porque a sopa vai estar buenísima. Vale, pois é unha mira. ribollita sen pataca. Unha ribollita, eso, unha ribollita. Xa non sabía ningún nome este. Ribollita. Para que sea máis lixeira. Sí. Aínda. Claro, aínda máis Vale. lixeira, para que sea Entón, mira, máis vamos a empezar por este pan con erviñas. Vale. Vamos polo pan. E teño aquí este coador. Recordade que está copiando a Merchi, vale? E vamos a poñer unha poquinha verdura. Por riba. Eso, unha tosta. Sí. Ahora mismo sí. E ahora un sándwich. Ah, vale. Vale, agora poñémoslle outra. E así é unha torta. É así. Unha torta vas levar, Así vai. A verdura vai enchoupando un poquinho o pan. Ah, vale. Ves? E agora con esta xa vamos a parar. E agora vamos botar aquí o caldo e o queixo por riba. Bueno, Ves? Mira. isto, quero dicir, Mira. ten moi boa pinta, Xulio. Pero, cañotas. moi boa pinta. Pero, cañotas. Ahora, vir competir con isto contra Merchi, Vale, co que trouxo Merchi, quero mira, dicir. Esta semana xa perdín un churrasco, pero estou disposto a apostar outro, Apostamos? A que te sorprende a sopa, non a que gano. No, A que te sorprende. Non estou. Ti pensas que eu gano para tanto churrasco? Ainda me debes algo, Sí. Ainda me debes algo, a ver si Non me pagas. esquece, non me esquece. Vamos ver ao noso convidado de hoxe, imos falar co público, con o Adrián Bueno, Doleiros. é queixo, Estou co queixo, vale? Botei Botei queixo, queixo, vamos para Aí está, un aplausiño, ahora sí, ahora casi que o merece un pouquinho. A ver,
Adrián, querías probala? Bueno, di aquí a compañera que quería probar. Pero, bueno, xa veremos despois se aprobas ou non. Adrián, cóntame que expectativas tes despois de ver as dúas sopas. A ver, pode ser malo, Xa quer dicir, máis malo que a min con Xulio non va a ser. A ver, é que... Non sei se escoitou o que dixo, señora. Falta o chorizo. A ver, xa non é o que o chorizo, sino que esa sopa recórdame moito a esa sopa que comentei da miña avoa. Pero... Disa de Merchi, disa de Merchi. Exacto. A de Merchi, vale. De todos modos, nunca se sabe. Porque sabes unha cousa, a esperanza... É o último que se perde. Aí está. Exacto. Aí está. É verdade, Sí. Igual invito churrasco merche. Bueno, veremos. Vamos a dar un aplauso aquí ao noso querido Adrián, despois falamos con él, vale? Prepárate para probar. Moi ben. Veña, imos aló. A ver. Mira, queixo, un chorriño de aceite de oliva e pa... Espera, no, pon aí. Que pasou agora? A ver, está bonita. Está, eu penso que sí. Está bonita. Está rica, está bonita. Eso verémoslo. En calcara caso, No, está rica, métome moito con él, metémonos con él. Pouca Sabe fe, levalas no lombo, pero Home. pido un fortísimo aplauso para don Xulio Mato. E mientras tanto, imos con Merchi Rodal. É que claro. Xa está o forno? Merchi, Ahora. Ahora? está lo escoitando? Digo, igual. Saca aí. Claro, é que, a ver. Merchi, Dime. saca iso. Tachán espectacular para isto, tachán. O sea, bueno, por favor, un aplauso a este. Pregunta de concurso. Como se chama a receita de Merchi Rodal? Sopa de antruejo. Sopa de antruejo. Queres facer como Xulio? Antruejo. Moi ben. Antruejo. 664-483419. E chegou o momento da verdade no Voltas co Prato. Vamos a pedir a Adrián que se levante e que veña a probar. Un aplauso para él, vamos. Ven por aquí, querido. Tira aí hasta a esquina. Ponte aquí, na mesa dos probadores do Voltas co Prato. Bueno, Algún comentario, algo que queiras decir do aspecto así que teñen os pratos en sí? os dos boa pinta. A verdad que se diga. Sí. O que pasa que... Como isto. O sea... Mira, te Claro, porque eu vexo pan, vexo auga. Como Eu vou probar. Come como queiras. Corta, Meu corta como con queiras. cuidado. Mira, a tomar polo saco. Mientras tanto, imos repartir cartiños, imos a Ferrol. Berta, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Bueno, Berta, a ver, as sopas teñen bo aspecto, verdad? Sí, Sí. Ti con cal quedarías? pues con la segunda. Ca de Merchi tamén. Non sei cal é a segunda. A segunda... La sopa de antruejo. Vale. Perfecto. Pois como se chama a receita de Merchi? Sopa de antruejo. Moi ben, 50 euros. 50 euros que van para Ferrol. Un bico moi grande, gracias por chamar, vale? Gracias. Veña. Chao, hasta loguiño. Vaya cara me puxeches, Gustaronlle, pois imos alá. Adrián de Oleiros, creo que és de Arteixo, non? Sí. Bueno, pero veu coa xente de Oleiros, por eso dicimos, pero será de Arteixo. Adrián de Oleiros, despois de probar as dúas sopas, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Xulio Mato! Bueno. Gustaronme as dúas. Sí. O sobre o chorizo, a verdad que encantoume. O sea, comería as dúas sempre. Pero esta, lo verde. O verde. Xa tiñas. Eso, en plan, aspecto de sal. le dio un sabor rico. De... Y aquí lo que le falló fue el Pois perejil. moitísimas gracias por vir, Adrián. Moitísimas gracias. Señoras e señores, nos vémonos mañán con máis receitas no Voltas co Prato. Queden coa actualidade. Cora Galega. Chao.